A parroquia de Santa María de Xeve preparada para amosar a súa riqueza patrimonial. A Asociación Cultural Son de Xeve e o Concello de Pontevedra deseñaron un roteiro que percorre algúns dos puntos máis relevantes. Os tres xeves, non? A Verducido, Santo André e Santa María, teñen unha riqueza patrimonial inmensa. Teñen desde patrimonio etnográfico, como poden ser muiños, cruceiros, pombais tamén, non? Que hai algún pombal por ali. Teñen relixioso, igrexas, as casas rectorais, e despois tamén máis históricos. O roteiro é circular e ten 5,7 kilómetros. Actualmente están colocándose os elementos de sinalización que inclúen marcadores do trazado e paneis informativos que divulgarán toda a información da zona. Como pode ser o Pazo de Gondar, a torre, que é un elemento patrimonial que está aí tapado, que, agora sí que vamos sinalizar tamén neste roteiro. Nós entendemos dentro do Concello que a mellor maneira de conservar o patrimonio é polo en valor. Polo en valor mostrando tamén facendo que os veciños que se fagan partícipes dese patrimonio que teñen. O percorrido parte e remata na igrexa de Santa María, a Torre Vella, o Pazo de Gondar, o Cárcere de Gondar, o Miradoiro da Pedreira, a Casa da Audiencia, o Muiño Vello, a Casa da San Cristana ou a Casa Antiga do Concello son algúns dos enclaves aos que chegará o camiñante. E conocer como foi a historia da humanidade para aprender, pois hai moitísimo, isto que está aquí, que é bastante para nós, é algo, eu calculo que non é máis do 5% de todo o valor patrimonial que hai ali. A intención do Concello é trasladar esta iniciativa a outras parroquias pontevedresas. Polo de momento, o roteiro de Santa María de Xeve inaugurarase o vindeiro sábado 4 de marzo cun percorrido guiado.